Matías, a directora de este centro de Cerceda, por primera vez embajadores do Parlamento Europeo. ¿Qué significa esto para vos? Bueno, hombre, para nós foi algo que nos fixo moita ilusión, sobre todo o alumnado, non? Que era partícipe. É unha aprendizaxe que están facendo de unha forma activa. Eles investigan, eles contactan con outras persoas de outros centros. E neste momento, ademais, con esta repercusión polo tema da petición de que a lingua galega sexa parte das linguas oficiais do Parlamento Europeo, non? Que sabíades vos do Parlamento da Unión Europea? A verdade, non sabíamos moito. Todo o que sabemos é gracias á nosa profesora de lingua galega. Levamos unha traxectaria de facer moitos proxectos europeos, eso sí, pero nunca nos deu esta oportunidade que nos pasou este ano de ser escola embaixadora. É unha responsabilidade moi grande porque queremos que se divulgue que o galego sirve para algo, que debe sair de Galiza. Non podemos permitir que morran máis linguas. Seguramente nunha casa pechados non aguantemos. Hai moita xente que xa está compartindo esa vosa petición de que o galego sexa a lingua cooficial, como tamén unha forma de darlle ás redes sociais, que están moi presentes na vida dos adolescentes, outro matiz. Pois ver que estas redes sociais se utilizan tamén pois para este tipo de actividades, non solamente pois para outras máis lúdicas, non? A experiencia está sendo moi positiva para eles e nós, claro, como Escola do Parlamento, temos que darlle visibilidade, non, a este Infopoint e ao que traballamos nas redes sociais. Os medios de comunicación pendentes, moitísima xente compartindo en redes sociais. A verdade é que estes días pasados estaba moi abraiada co que estades conseguindo. Sí, pues nos estamos moi orgullosos do noso traballo. A cousa empezou así, somos embaixadores, moi ben, pero nunca pensei que íbamos chegar a tanta xente. O que máis me sorprendeu foi Tobriñán, porque formou como parte da miña infancia e cando o vin, pues, me impactoume moito. Fixose unha bola e foise expandindo e ao final pues, somos un montón de xente que apoiamos que... Que o galego, o euskera e o catalán sexan linguas oficiais, xa como castelán, e queremos que sea igual que o castelán. Tampouco me gustaría que se algún día teño netos que non coñezan o galego. Que fagan estes descubrimentos eles e que vexan que nos pode aportar a nós formar parte da Unión Europea en todos os sentidos, a nivel cultural, a nivel económico, a nivel sanitario. Entón é unha forma de que eles podan asumir todo isto e facerlle chegar tamén ás súas familias, ao seu entorno, a outra xente da súa idade, a través das redes sociais. Falar en galego non mola non, fala castellano. Isto vai seguir aumentando. Temos previsto cada semana ir publicando algo para que siga chegando máis xente. Xa que estamos, debemos intentar que nos fagan caso, por eso que a recollida de firmas, eu penso que a nosa campaña imos chegar bastante lonxe e nunca, obviamente, nunca nos imos dar por vencidos. De feito, xa contactou connosco unha eurodiputada que quería entrevistarnos. Entonces, que estamos facendo as cousas ben. A maioría de nós falamos galego e, bueno, é importante tamén que a nosa lingua se reconoce como lingua cooficial da Unión Europea. Nos vimos aquí cada día e chegar ao Parlamento Europeo así, pues, era inesperado. Dende Cerceda para Bruxelas. Dende Cerceda para Bruxelas.